Aguiño volveu a converterse nun punto de encontro para a música tradicional coa celebración da 9ª edición do Festival Sons. Máis de medio milleiro de persoas asistiron a unha cita que por primeira vez saíu á rúa. O Parque da Tasca foi o escenario da 9ª edición do Festival Sons, organizado pola Asociación Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. A cita reuniu a 5 formacións: Bailadela, As Sete Linguas, Chorimas, Os Liantes e como grupo convidado Lorelia, que puxo o broche final á noite. A asociación ten 21 anos de historia, don Francisco morreu no 2004, no 2005 fundouse a Asociación Francisco Lorenzo Mariño para continuar o que el facía dentro da cultura tradicional galega. O festival comezou ás 9:30 do pasado venres e rematou cunha foliada aberta na que músicos e asistentes continuaron cantando e bailando. A organización cifra a asistencia en arredor de 500 persoas, a máis numerosa das 9 edicións celebradas ata o momento. Esta foi tamén a primeira vez que o festival se desenvolveu ao aire libre debido ás obras no Conservatorio de Aguiño. A boa resposta do público levou a organización a anunciar que manterá este formato nas próximas edicións. Estamos super contentos da resposta da xente, estou vendo un montón de xente, algúns xa moi conocidos de nós, outros que son a primeira vez que os vemos, e vos damos as gracias a todos por estar aquí. A pesar da boa xornada que se levou a cabo, dende a organización fan un chamamento á cidadanía. Días despois da celebración denunciaron o roubo e os danos sofridos en parte da iluminación decorativa instalada para o festival, un material que pretendían reutilizar en futuras edicións. A entidade pide que, se alguén dispón de información sobre o ocorrido, a facilite a asociación.